Case un mes despois de que se decretara o seu peche perimetral, a Pobra do Caramiñal recuperou hoxe unha certa normalidade. O número de contaxios mellorou significativamente. Nas últimas 2 semanas tan só houbo 13 contaxios e tamén baixou a incidencia acumulada. Aínda así, hoxe, durante toda a fin de semana permanecerán no nivel alto de restriccións. A partir do luns pasarán a medio. Un certo respiro para a hostalería, que disporá xa do 30% en interior e o 50% en terrazas. E na rúa a veciñanza celebra con certa moderación esta saída do peche perimetral, co temor a que volvan a subir os contaxios. Sales, volves, isto nunca acabar. Bueno, eso non desaparece, mentres que non se erradique totalmente, pois claro que hai medo. Hombre, é unha situación horrible. Horrible. A ver cando veñen as vacunas e lle poñen a todo o mundo. Volver á normalidade porque isto é un pouco complicado non salir da casa e andar co peche perimetral, non poder ir a Boiro, non poder ir a Ribeira. Hai familias por aí, naquela non poder ir, eu penso que está ben todo isto. Sí, o que pasa é que no tema de restauración é limitado, son as terrazas e creo que é o 50%. E nós de poder tomar un café ou tomar un viño, evidentemente que tiñamos moitas ganas, lógicamente. Precaución, eu vacineime onte, vacuneime, sempre hai que andar con precaución posible, o maior posible precaución para non caer outra vez, a ver se non volvemos atrás. A maioría seguimos, pero despois habrá xente xove ou tal que non toma as medidas oportunas, lógicamente. O Concello tamén decidiu retomar parte dos servizos que foron interrompidos durante este período de máxima restricción, polo que volveu a abrir os parques infantís e biosaudables, e tamén as áreas deportivas. Tamén volven as actividades culturais e deportivas e abren novamente de xeito presencial instalacións como a Biblioteca Municipal, o Museo Valle Inclán ou a Oficina de Información Turística.